Que tal, saudos dende Oleiros? Mirador de Nirvana, quinta regata da Liga Galega Feminina. Modalidade contrarreloxo, edición número 11 da bandeira Concello de Oleiros Feminina, Salgado Perillo. Ata o momento, 4 regatas e 4 vitorias da embarcación que hoxe embarcación local, a embarcación de Salgado Perillo. E a máis victorias relativamente cómodas na primeira regata de Liga. Sacoulle 9 segundos a Chapela, que foi segunda. Na segunda regata de Liga sacoulle 6 segundos a Chapela, que foi segunda. Onde estivo máis igualado foi na terceira regata da tempada en Redondelas. Hoxe sacou 3 segundos a Tirán. E no Grove, o domingo pasado, volveu sacarlle 6 segundos a segunda clasificada, que foi a Megrove. Modalidade contrarreloxo, son 8 embarcacións as que compiten na Liga Galega Femenina. Líder da competición, Salgado Perillo. Segunda clasificada, Chapela Guofco. Terceira clasificada, empatada a puntos coa cuarta, Amegrove e Tirán. Pecha esta clasificación Castropol, que xa foi a primeira embarcación en saír ao mar. Modalidade contrarreloxo, 1 minuto entre as embarcacións. Agustín Fernández, boa tarde. Líder ata o momento indiscutible, 4 regatas, 4 vitorias. Salgado Perillo. Sí, a ver, creo que o ano pasado xa Perillo coa xente que ten moitas rapazas que dende que eran pequenas estaban en Perillo e moita remeira canteirana xa fixeron moi ben. Este ano coas fixaches que fixo, pois creo que están dando un nivel que con respecto aos demais clubes, pois entre que os demais clubes tamén teñen, pois bueno, digamos, cambio de ciclo e demais, pois creo que é a líder indiscutible. Non creo que haxa outra na Liga Galega. Iremos debullando estas embarcacións. Como dis, a Megrove, por exemplo, pois volve sacar embarcación femenina. Xa o fixo a tempada pasada, pero moitísima xuventude. De feito, case que un sorprendente terceiro posto e a nada, a 2 puntos de Chapela, pero que Chapela tamén ten moitísima xuventude, nada que ver coa Chapela, moi pouco que ver coa Chapela destes últimos anos, campioa de Liga. Si Tirán mantén un bloque algo semellante ao que tivera en Liga Euskotren, pero a nova Salgado Perillo, que adestra Sebastián Acerbi, que é adestrador do equipo masculino e feminino, tivo fichaxes moi importantes de remeiras con experiencia en ACT, por exemplo. Ángela Castro, en Donostiarra nos últimos anos. En Donostiarra estivera no 2024-2023 tamén Laura Alonso. Remeiras que estiveron con cabo en ACT como Ainhoa Sánchez. Tamén reforzaron esta embarcación Estela a patroa, que aínda que hoxe competiu coa embarcación masculina, ten ás veces tamén regatas coa feminina, é dicir, xente con experiencia en ACT. Sí, que falamos de xente que non falamos de remeiras que estiveran noutros clubs e, bueno, vente pa aquí e remamos xuntas. Non, estamos a falar de remeiras consagradas que levan anos xa levan remando a un nivel moi alto e que, pois, por circunstancias, bueno, algunha Lucía, creo que San Pedro, hermana de Cosme e remeiro de Ares, é daqui, pero estaban remando en Castro, pero é canteira daqui. Bueno, sí, Ainhoa, por exemplo, estaba en Cabo e de Perillo, Laura e de Ferrol. Exactamente. Ángela estaba traballando na Coruña. Digo, coinciden tamén moitas cousas. Sí, exactamente, coinciden moitas cousas, pero bueno, eso non quita de que eran remeiras que estaban a remar a un nivel moi alto e que, claro, metes 4 ou 5 remeiras desa experiencia nun equipo que xa se estaba formando e que xa ano pasado estaba a facer moi ben, pois ao final as circunstancias son as que son e está claro que o equipo de máis nivel desta Liga Femenina. Por certo, adiantamos unha noticia: 4 regatas, 4 vitorias de Perillo, líder da Liga, o equipo máis potente da Liga Galega. O club non se inscribiu no playoff de ascenso á Liga Euskotren. Explican que non teñen estructura aínda para dar ese gran salto de Liga Galega a ACT. A ver, eu digo por experiencia, non? Cando ascendimos con Ares o primeiro ano, un salto moi grande, non?
ben, se é verdade que non tes esa infraestructura para poder afrontar as viaxes, para poder afrontar pois a xente que se encargue de transportar a embarcación, de conseguir todos os aloxamentos alá no País Vasco e demais, que é un cambio moi grande, e moitas veces merece máis a pena dicir non, porque logo se renuncias podes ter, non sei, non recordo agora mesmo, pero tes unha penalización de varios anos no que non podes ascender. Entón, pois mira, pensando mellor no futuro, non decir, pois mira, o ano que ven intentando, se conseguen manter o bloque, pois intentar conseguir esa infraestructura, esa logística que podan afrontalo con máis garantías e pensalo máis a medio prazo que non a corto prazo. Sí, é a realidade. A líder da Liga non se inscribiu no playoff. Chapela, segunda clasificada da Liga, aínda que Chapela só podíamos supor, porque é un cambio de ciclo moi grande, tampouco se inscribiu no playoff. Pero que Chapela, que foi a campeoa nos últimos anos da Liga, só sobreviven 3-4 do bloque dos últimos anos. Os restos, verémoslos, son rapazas de 16 e 17 anos. Sí, que eu creo que, a ver, sen menospreciar a ninguén, creo que a única que podería o mellor agora mesmo, o que se está a ver, competir un pouquiño coas clubs da Liga do País Vasco, eu creo que sería Perillo, e sen saber tampouco que nivel ten, porque é o que decimos, non? Sabendo, se Chapela estivera ao nivel de outros anos, o Cabo incluso, que tamén que este ano pues, tamén ten un pequeno cambio de ciclo, ou Tirán tamén, que remaron con elas, pois poderíamos saber que, pois mira, sí, Perillo está, pero claro, Chapela, ciclo novo, a Megrove, pois 2 anos no mar, Cabo de Cruz tamén ciclo novo. Non sabemos moi ben cal é o nivel do Perillo, aunque aquí sexa o máis forte, entón eu dificilmente creo que os demais clubs poderían competir cos ligas no playoff con as remeras vascas, non? Pero bueno, é unha vagoa, pero bueno, sí que é verdade que hai que pensar un pouco no futuro e decir, mira, non somos capaces, mellor iso que non logo tirarte dos pelos e non poder afrontalo. Pois só veremos competindo as embarcacións da Liga Galega, das primeiras, porque Tirán sí que está apuntada nese playoff. No que na clasificatoria da Concha veremos onde está ese nivel do equipo que adestra Sebas Acerbi, Salgado, Perillo. A ver, Tirán sí que é verdade que é un equipo que mantén moito bloque. Sí, mantén un bloque. Mais fixo unha pretemporada moi boa, creo que no campeonato galego, ahora corríxeme, pero quedaran segundas, primeiras, gañaron de Trainerillas. Gañou Perillo, si, en Traíñas gañou Perillo, foi campeón da Galega Perillo. Perillo, pero bueno, ganaron o Campeonato de España Trainerillas, creo, o galego, perdón, Trainerillas, estábamos a facer unha pretemporada moi boa, pero bueno, non sei agora en verán se tiveron algún problema, non sei, pero creo que eu esperaba de tirar un pouquiño máis, a ver se son capaces de, bueno, que queda de, que non creo que quede moito de Liga, a ver se son capaces de dar un pouquiño, un paisiño máis, igual están pensando tamén un pouquiño máis ao final de verán e dar un nivel máis ao final de verán, pero bueno, creo que é unha vagoa que non podía estar peleando que realmente están peleando os tres clubs, a Megrove, Chapela e Tirán polo segundo posto, que ainda non está moi definido, están a 2 puntos de diferencia. Entón, pois bueno, a ver que ainda poden pasar moitas cousas. Tivo Tirán 2 cuartos postos nas 2 primeiras regatas de Liga, xa foi segunda clasificada en Redondela e xa foi terceira clasificada no Grove. O equipo Tirán que sí que mantén bloque de ACT, siguen moitas remeiras, está Cristina, Laura Lago, Laura Pardo, Lorena Serodio, Antía, Elena Pastoriza, Atenea. Sí que houve cambio de adestrador, xa non está David Serodio, está Santi Lago. Está Santi, Tirán está a patroa que rema na casa, como que din, porque Lucía, Lucía, como non me sabe o apellido ahora, bueno, es patroa de Perillo e, bueno, hoxe está aquí na casa e ten que coñecer o campo, coñece o campo moi ben, seguramente hoxe pode dar un pequeno plus e intentar que subir nese posto. Lucía Pájaro, non me sabe o apelido, pero Lucía Pájaro.
que de aquí de toda a vida, remeira de canteira de Perillo, e, bueno, este ano decidiu pasarse a Perillo, creo que foi un acerto porque estivera comigo aquí en Perillo, e creo que é unha remeira, unha patroa moi boa, e pode axudar moito, e darlle moita experiencia tamén, axudar a Irene, que tamén sigue como patroa, e bueno, a ver o que poden fazer. Embarcación de Amegrove, que está preparada para sair. Xa o comentábamos antes, a Pabliño de Amegrove, que adestra Anxo Cambados, recuperou aquelas remeras que estaban remando en cesantes. De feito, os están na tripulación titular Julia de Besa, Clara, Candela e Abigail. Simplemente daquelas 5 que habitualmente estaban en cesantes, só falta hoxe Uxía, pero sacou embarcación o ano pasado o Amegrove, foi terceiro clasificado na Liga e cun equipo con moitísima xuventude, hoxe pelexando por ser segunda clasificada da Liga. Sí, Só hai 2 puntos de diferenza entre Tirán e Amegrove e Chapela, que é segunda. Falando un poquinho ahora da contrarreloxo, estou a ver como as 3 primeiras embarcacións, Castropol, Esteirana e Rianxo, se están desviando moitísimo. De feito, están indo cara arriba coa boia por estribor. Eso están a facer que, de feito, miramos a Tirán o rumbo que colleu, comparado con Rianxo, está totalmente digamos, no outro lado do campo. Estamos a ver como están a perder moitísimos metros no longo de ida, non? Sendo a 2 longos como é agora, son moitos metros que perdes. Entonces, pues, bueno, a visión que temos nós dende este mirador, dende este punto de saída, lembro na categoría masculina, ian prácticamente como unha procesión. Sí, pero e aquí sí que van moi dispersas. Estamos a ver que están moi dispersas, sobre todo as 3 primeiras. Ahora vemos, imagino que estas 4 embarcacións que son un poquinho máis experimentadas xa collerán o rumbo correcto, pero bueno, incluso Tirán, que está ahora subindo cara arriba, se está, ao contrario, está abríndose demasiado, non? Sí. Que non sei se a corrente ou o vento ali no medio do longo fará algún tipo de forza, pero bueno, non debería, non? Vento de proa de popa, eu creo que máis ben é un pouquiño a pérdida do rumbo dos patróns, máis que haxa algo que te derive tanto, non? Vemos como Amegrove sí que parece que vai un pouquiño máis cara a boia, pero Tirán abriuse moitísimo, creo que vai perder moitísimos metros. E agora vai sair a embarcación de Chapela, que, repito, foi campeoa galega o ano pasado con 9 vitorias en 11 regatas, no 2024 con 8 de 9, 2023 10 de 11, pero daquel bloque simplemente mantén a 4 remeiras, e non habitualmente coinciden as 4 en regatas. E a adestradora, Marina Domínguez, que hoxe está de marca de estribor, Laura Carracedo hoxe vai na segunda de estribor, e na pica está Vero Montes. Esas 3 sí que son do bloque forte de Chapela, pero estamos a falar de perder remeiras que eran remeiras de moitísimo nivel, que tanto en bateis, trainerillas como na traíña gañaban o todo. Aquí en Galicia gañan o todo. Perder tantas remeiras, ese cambio tan grande de ciclo, aínda pois que estén pelexando por ese segundo posto, creo que tamén quere dicir que Chapela ten unha boa base, que, bueno, no futuro poden volver a acadar os éxitos que tiveron. Que só falta Antía Domínguez dese cuarteto de garda pretoriana destes anos, e que antes vendo o equipo titular de Chapela, temos na banda de babor 20 anos, 21, 17, 18, 18, 16. Carolina del Río 16, Carmen 18, Lucía 18, Alba 17, moitísima xuventude. Se vamos a estribor, temos a Elena con 16, Alicia con 17. Estamos hablando de remeiras xuvenis. Sí, xuvenis, que este ano Chapela sacou un equipo prácticamente xuvenil. Por eso mismo, que son remeiras xuvenis que se conseguen manter ese bloque, pois creo que poden ser incluso mellor que o equipo que tiñan ano pasado, todos estes últimos anos, non? O problema é mantelo, que sexan capaces de motivalas e de respetalas como remeiras, e que poidan volver aos niveles que estaban noutros anos, non? E a derradeira embarcación que vai sair, que ven aí preparada, última embarcación que aparece. Embarcación local, líder da Liga, embarcación de Salgado Perillo, esta edición número
11 da bandeira Concello de Oleiros, bandeira feminina Concello de Oleiros. Estamos vendo ali como Tirán está facendo moitísimos metros para virar na boia, eso vaille supoñer moitos segundos, 3-4 segundos polo menos, tivo que facer moitísimo barco, estando na pelexa como está, creo que non lle vai favorecer nada. Pois todas as embarcacións xa van chegando incluso. Vou intentar recoller estes primeiros tempos das primeiras embarcacións que foron chegando. Embarcación de Castropol, embarcación de Esteirana. Tempo de referencia. Primero xa saberemos de Tirán Pereira. La seguinte que vai virar aí nesa tramonda. Os tempos ata o momento a máis rápida Tirán con 6 minutos 4 segundos. Faltan as outras 3 primeiras clasificadas de Liga, Megrove, Chapela e Perillo. Tirán que lles acaba 16 segundos a Cabo. Cabo virou con 6.20. 6.20 Cabo, 6.44 Rianxo, 6.37 Esteirana, 6.45 Castropol. En liña de meta 12.38 Castropol, 12.20 Esteirana. Bueno, vemos a Megrove, está a facer barco, bueno, está aproximando a boia, a pesar dos metros que fixo Tirán de máis, creo que van a andar moi a par, según os tempos oficiosos que estamos a coller. Aí está, piques de completar a contrarreloxo. Pero bueno, creo que a Megrove de momento vai por detrás de Tirán, según as miñas contas. Este longo creo que aumentou o vento e se está a facer un longo de 6 minutos e pico, se está a facer bastante duro as rapazas porque bueno, vento do norte aumentou un poquinho a intensidade, vemos incluso as oveliñas no mar, como decimos vulgarmente no idioma do mar, creo que se está a facer duro longo de ida. Pois virou a embarcación que adestra e patronea Anxo Cambados, a embarcación de Amegrove, por recoller os tempos. Só faltan as dúas primeiras clasificadas da Liga por cubrir o primeiro longo. Embarcación de Chapela e embarcación de Perillo. Esa é a embarcación local. Tirán Pereira, que se mantén como a embarcación máis rápida. A de Moaña, 6.12, 6.18, ven de marcar a Megrove. 20 segundos, a falta de que miren. La parte final de este percorrido. Na champa xa está. Aí Cabo la Cruz. Foi a cuarta en sair. No momento en que virou colocábase con mellor tempo. Pois empeorou a Megrove o tempo de Tirán. 6.19 foi o tempo de... Foi o que tomei un pouquiño, Tirán tiña 6.12, pero bueno, a pesar dos metros que fixo Tirán de máis, foron capaces no primeiro longo de meterlle a proa a Megrove. Se está a acercar Chapela, creo que vai mellorar o tempo das dúas embarcacións, según os tempos oficiosos que temos nós. E bueno, de momento creo que vai mellor, boa virada. E bueno, creo que moi preto de Tirán, pero por diante deles. Vamos ver, 6.12 Tirán, 6.19 a Megrove que estaba moi preto de Cabo, que Cabo virou con 6.20, esa é a tripulación de Amegrove. Eso queda por completar o primeiro longo a embarcación local, a embarcación líder Salgado Perillo. Só falta por mirar a líder, só falta por rematar o primeiro longo, Salgado Perillo.
6:08, tempo que lle dan a Chapela, 6:08, é dicir, 4 segundos menos que Tirán. E ata o momento Cabo 11:40 en liña de meta, 11:40 como mellor tempo. Certo que Tirán estaba rebaixando o tempo de Cabo en 8 segundos no primeiro longo. A ventaxa que teñen, por exemplo, os clubs que veñen detrás, para que nos demos un pouquiño de conta, que saíron con 2 minutos de ventaxa unha de outra, en 2 minutos que che digan a taboia que vas 3-4 segundos detrás, son 2 minutos nos que podes apretar para reclutar. Normalmente na masculina vas cun minuto de ventaxa e en un minuto pois pouca maniobra podes facer, pero con 2 minutos xa podes facer algo. E esta é a última embarcación en virar, a embarcación de Perillo. Según as miñas contas, viraron sobre os 6 minutos, o sea que deben ir diante de Chapela. E, bueno, como era o esperado, pois, Perillo na casa pois está ao seu nivel ou incluso un pouquiño máis. Pero, bueno, creo que Chapela, vindo o nivel que ten Perillo, creo que está a plantarlle cara e sobre todo a Tirán a Megrove tamén, que eran os seus rivais a batir para elas, pois se está metendo segundos na popa. Perillo sei que como marcas leva Ángela Castro, que é unha das caras novas estelares despois de varios anos en ACT con Donostiarra, e Ainhoa Sánchez, unha daqui, da zona, pero que estiveran ACT con Cabo. Bueno, estarán, a ver, coñecerán moi ben este campo con estas condicións e iso tamén axuda, porque tamén en días como hoxe coñecer un pouquiño a onda, que a onda o ter tan pouca forza, vir tan xuntas, hai que coñecela tamén, saber como traballa, e iso tamén axuda tamén agora no longo de volta a sumar segundos, non? E creo que, bueno, Perillo vai ser o vencedor indiscutible, porque, bueno, como estivo a mosar hasta agora, pois non están a ter rivais na liga. Vai como pica hoxe Laura Alonso, que estivo o ano pasado na Cabana Ferrol, pero antes tamén estivo varios anos en ACT como Donostiarra. E aí chega a embarcación de Amegrove, moitísimo mérito este Amegrove, que foi terceiro o ano pasado, que sacou traíña feminina o ano pasado. Sí, de feito en barcos cortos, creo que en barcos curtos tamén estaban a facer moi ben, bueno, encontraron aí unha base de remeiras que están un pouquiño a levantar o club. Dando tempos, pois 6 minutos. 6 minutos, non, sí, un pouquiño que os oficios que habíamos tomado nos desde aquí, pois era un pouquiño que apuntado, non? Eses 8 segundos xa no primeiro longo. Como te comentaba antes, van na embarcación de Santa Olalla de Louvre, na que tantos éxitos deume a mí con Ares no 2016, no 2017. Xa nos anos que estivera aquí a pidéramos, porque a traña que teñan, que usaba a tripulación feminina, era unha traña que compraran de segunda man, pesaba moito, as medidas que tiñan das cadernas non se axustaban moito a remeiras, e seguramente pois Sebas viu que un pouquiño que vimos nos naqueles anos e pedíronlle esta traña que tamén ten os seus anos e que bueno, pero que vai moi ben e que seguro que a elas se adaptaron perfectamente á embarcación. A Megrove chegou cun tempo de 11 minutos 51 segundos. Según as miñas contas, Chapela quitoulle 20 segundos a Megrove. Si, a Megrove non fixo o tempo, 11:51. Non, por iso che digo que xa no primeiro longo non estaban moi atrás, incluso Tirán estaba diante delas. E non se lles veía cómodas. A ver, as condicións son moi duras e
E como nós estes un pouquiño fino físicamente, a regata se pode facer moi longa, sobre todo o primeiro longo. Vou recoller agora os tempos aínda oficiosos das embarcacións que foron chegando, porque só queda esta embarcación que ven na imaxe. Vamos a un esfuerzo, como podemos ver ahí, la retransmisión. Buscando línea de meta. 11:31 Chapela. 11:31 Chapela. 11:36 Tirán. 11:47 Cabo. E Amegrove 11:51. Sí, non ían cómodas, se veía que non ían remando moi cómodas, se estaba facendo longa regata e, bueno, ao final ese terceiro posto creo que non sei se lles peligrará hoxe ou non conseguirán mantelo. E, bueno, vemos como o Perillo chega e creo que incluso meténdolle uns 15 segundos a Chapela ou algo así, pero, bueno, Sí. creo que claras vencedoras e en dous longos meter 15 segundos creo que bueno, que é un tiempazo. 5 de 5 esta temporada para esta embarcación. Sí, sí. Apunta que van a ser, poden facer o pleno este ano e bueno, creo que non vai ser moi difícil quitarles unha bandeira este ano. Esa embarcación, quinta vitoria da tempada, segunda vai ser Chapela, terceira vai ser Tirán, cuarta Cabo, quinta Amegrove. A espera de todos eses tempos oficiais. Estamos vendo algunhas destas imaxes, edición número 11 da bandeira Concello de Oleiros, bandeira femenina. E, bueno, vemos a imaxe neste Esteirana que celebraba moito poder ter unha traña femenina no mar, porque moitas remeiras son canteiranas, bueno, son todas canteiranas, pero, bueno, hai remeiras que levan moitísimos anos pelexando por eso, e, bueno, este ano celebraban, aínda que fora un ano duro polos resultados, pero moi emotivas, moi emocionadas por poder tela no mar, non? Sí, aló por novembro rematou aquel proxecto de Urme, Sí. que estaba competindo nos últimos anos, debuta Esteirana na Liga Feminina con tripulación. Antes falábamos de que no 2027 o formato de liga que haberá na Liga masculina son 8 embarcacións na Liga A, haberá tamén cambio na Liga feminina. No 2027 a Liga A feminina só vai ter 4 embarcacións. Sí, son cambios que, bueno, poderán haber opinións, pero, bueno, sempre o fan un poquinho pensando no futuro do remo, porque estás a falar moito do futuro do remo, que algo hai que cambiar para que volva a ter ese repunte, non? Porque está costando moito ter, tanto aquí como na CT como no País Vasco, ter traíñas no mar, e, bueno, hai que buscar algunha maneira de que o espectáculo continúe, ou polo menos que sexa máis atractivo para a xuventude, e que poidan, bueno, volver a aparecer máis barcos no mar. Que despois xa de 5 regatas disputadas, salvo que acontezan cousas raras, xa saberemos os 4 equipos que van a estar a primeira temporada en Liga A, que son Salgado Perillo, Chapela Huofco, Amegrove e a Sociedade Deportiva Tirán Pereira. Sí, con regatas que quedan, xa que Cabo Digo porque poda... entre cuarto e sí. quinto, que Tirán e Cabo de Cruz hai unha diferenza grande de puntos. Sí, bueno, tal como se están dando resultados, recortar esa diferencia puntiño a puntiño é moi difícil. Ten que darse pois un cambio moi grande de tempo ou algo para que metanse, bueno, barcos no medio ou algo, senón xa sí que xa é moi difícil. Salvo que a Sociedade Deportiva Tirán vaya mellorando tamén os seus registros e dea o salto a CT, que será en principio a representante galega. Perillo sacoulle 13 segundos hoxe a Chapela Huofco. 13 segundos, bueno,
Incluso, mira, falábamos de... E a maior diferenza esta temporada o segundo Sí, clasificado. falábamos da Megrove, que incluso Cabo meteuse diante sí. por tempos, por 6 segundiños, que a Megrove non estaba a ter unha boa regata, pois, bueno, fixose moi dura o que pasara, pero non se lle veía nada cómoda, e, bueno, ao final baixaron hasta a quinta posición, que bueno, non creo que Cabo lles de caza, pero ou non debería, pero, bueno, sí que van a perder un poquinho esa pelea polo segundo posto que tiñan. Así que por lo tanto, Salgado Perillo, que se dirige a Barco. Antes falábamos de que a diferencia entre Perillo e as outras embarcacións nas regatas anteriores sobre a segunda clasificada fora 9 segundos, 6 segundos, 3 segundos, 6 segundos, hoxe a maior diferenza da temporada, 13 segundos sobre a segunda Regata na clasificada. casa, a ver, coñeces o campo, coñeces o tipo de mar que ten, e, bueno, ao final iso date ventaxa, sobre todo o que falamos ao longo de popa, esas ondas hai que coñecelas, hai que saber como traballan, e seguramente Seba coas rapazas fixo un bo traballo, tanto coas rapazas como os rapaces coas rapazas, para saber como afrontar a regata, non? E sobre todo ese longo de volta que sempre pode marcar diferencias. E aí víamos o sexto posto que hoxe acadou esa debutante esteirana. Chapela, que se afianza no segundo posto da Liga, vai sumar un punto máis con respecto á Sociedade Deportiva Tirán, e xa van ser 3 puntos de diferenza entre esta nova Chapela Guofco que adestra Marina e a Tirán que esta temporada adestra Santiago. Curioso, as 3 primeiras clasificadas da Liga, novo adestrador esta tempada. Esta é a tripulación local, a de Salgado Perillo, equipo que adestra Sebas Acerbi. O se levou a Julia como patroa, non estivo Estela porque estivo na categoría masculina. Estivo Laura Alonso na pica, unha con experiencia en ACT con Donostiarra. Ángela Castro en estribor, Celtia, María, Lorena, que levaba 4 anos en remar e volveu esta temporada con Perillo, Lucía San Pedro e Carlota. Logo teñen a Iris tamén, Iris Simón, que é unha remeira que estuvo un ano na Donostiarra fai, creo que 2 anos, creo que foi, e tamén unha remeira de moitísima calidade que bueno, é o que che digo, entre as rapazas que subiron, que está entre elas está a irmá de Álvaro, que falábamos antes do chaval que estuvo na selección, e Irene Alvedro, que tamén unha rapaza que leva desde Alevíns remando no clube, xunto con Begoña, creo que se chamaba, unha rapaciña que estaba, bueno, non sei como se chamaba, unha rapaciña que estaba con ela que habían antes por aí, e que, bueno, que ao final son remeiras que veñen desde cativas, se xuntan con xente veterana de nivel, e logo consigues amarrar a esas remeiras que veñen de outros clubes, pero que moitas son da casa, e que bueno, xuntas un equipo que das con un nivel que ao mellor non esperabas, pero bueno, que se veía vir, non? Eu cando empezaban a falar das fichaxes que tiña Perillo, de ver, pois bueno, de seguir un pouco a Liga Femenina no ano pasado, xa se veía que bueno, que podían dar este despunte, non? Pero bueno, que falamos é ese, non sabemos o nivel cal é, eso sí que non o sabemos porque os demais equipos o baixaron, entón pois tampouco podemos decir se teñen un nivel para poder afrontar un playoff ou non, pero bueno, este ano por vagoa non vai ser, e bueno, esperemos que para o ano que ven pois consigan manter un bloque, un equipo, e conseguir a logística que lles permita polo menos intentalo. E aí víamos a embarcación, a patroa, 17 anos só ten Julia Mena, dicía antes, Ángela Castro, Celtia, María Lema, Lorena, Lucía, Carlota en estribor, Laura Alonso con o pica, e na banda de vapor se foi Ainhoa, Iris, Lara, Irene Alvedro del Río, Begoña e Florencia. E o quinto triunfo da temporada para esta embarcación, gañaron na Pobra, en Esteiro, en Redondela, no Grove, e hoxe na casa suman o quinto triunfo da tempada. Un pequeno parón na Liga Femenina, un parón simplemente dunha semana, dentro de 2 fins de semana volverá. A seguinte cita será o 8 de agosto en Rianxo.
Esta fin de semana verá dobre cita, 8 de agosto en Rianxo, un sábado, e o día seguinte en Tirán, regata. Eu creo que a primeira vez que, bueno, gañaron a bandeira, xa gañaron as chicas de Perillo no a bandeira de Chapela no 2021, creo que fora, que estaba con elas e creo que non volveron a gañar outra e mira, primeira vez que están de líderes na liga e con pleno de victorias e, bueno, creo que para o clube ten que ser unha alegría porque o que falamos, non? Estar tantos anos un pouquiño a deriva sen saber un pouco por onde vas, pois, bueno, o traballo da directiva e do resto dos remeiros e do equipo técnico, pois mira, todo o que tiveron trais polo menos dá os seus frutos nas dúas categorías, porque, bueno, na masculina tamén están a facer un bo papel e mira, polo menos un clube que levanta algo a cabeza e que esperemos que dure por moito tempo. Estamos falando dun club con moita historia, Moita historia, sí, aqueles anos do 99, 2000, 2001, aqueles campeonatos de España, aqueles campeonatos galegos, segunda posición na Concha, creo que foi, no 2000, creo que fora. Tamén é verdade que, bueno, era un equipo un pouquiño como os de agora, non? Xente da zona, xente de Ares, xente de Mugardo, xente de moitos sitios, non de o tema dos canteiráns, pois daquela non se levaba aínda moito e, bueno, sí que é verdade que, pero bueno, tiñan remeros moi bons aquí, tiñan campeonatos de España de bateles tamén, con Luis, naquel momento estaba tamén, bueno, había moitos remeiros, Bernardo, estaba Román, estaba, bueno, moitos remeiros que saíron daqui e que bueno, que conseguiron moitos éxitos, bateles, trainerías e na traína tamén, non? Vemos a clasificación da Liga Femenina, Salgado Perillo líder, 40 puntos, Sae máis 8, unha vantaxe de 8 puntos sobre Chapela Wofco, que a máis tamén medra vantaxe entre o segundo e o terceiro clasificado, pasa a ser de 3 puntos. Chapela 32 puntos, Sociedade Deportiva Tirán terceira clasificada con 29 puntos. E a imaxe, 11ª edición da bandeira Concello de Oleiros, Liga Femenina, pleno ata o momento, 5 regatas de tempada, 5 vitorias da embarcación de Salgado Perillo. A seguir disfrutando da Liga Galega de Trañeiras, trofeo Xunta de Galicia. Ata a próxima.